Ya estamos de novo tamén polas nosas redes sociais. Vaya mañá, literatura, mundo dos seguros, danza, baile. Agora imos falar tamén de política. A política da xestión que se está a realizar por parte do grupo de goberno no Concello de Padrón, concello querido e veciño de Padrón. Acaba de vivir unhas exitosas, penso eu, festas da Pascua que vivimos en primeira persoa, no persoal e no profesional. Para elo, pois temos con nós o alcalde do Concello de Padrón, Anxo Arca. Bos días, benvido. Moi bo día, Álvaro, que tal? E tamén a responsable das áreas, entre outras, de festexos e turismo, Chus Campos. Bos días, Chus. Bos días, Álvaro. Benvida tamén de novo a este estudio. Xa van quedando atrás as festas da Pascua, xa atrás incluso outras festas que se foron sumando tamén o capítulo do Concello de Padrón, pero que agora xa en frío. Que lectura facemos da festa da Pascua? Que cifras nos deixa? Que balance, alcalde, concelleira? A mí me preguntas primeiro. Sí, por exemplo. A ver, as festas da Pascua creo que foron un éxito importante, a pesar de que comezaron con chuvia, que fixeron que, bueno, que estivéramos un pouco temerosos de como iban a ir. Finalmente, pues, con toda a programación que tiñamos pensada funcionou moi ben e creo que todo o mundo puido desfrutar de todas as actividades que plantexamos. É certo que despois aínda nos veu, non estamos recuperados, porque despois veu San Xoán do Raio. Por eso. E agora temos tamén pues, o 17 de maio tamén ben cargado en Padrón, por tanto, nós seguimos traballando, porque é que non facemos outra cousa. Ao final a chuvia, concelleira, non fixo que se cancelase nada. Sí, o ano pasado a chuvia foi máis intensa, se cabe, pero ao final pódose celebrar todo o que estaba previsto. Sí, en principio fixose todo, non se suspendeu ningunha actuación, con un éxito de asistencia bastante importante. Ben, temos cifras xa oficiais e oficiosas da xente que poido pasar durante todos eses longos días por Padrón? Non, é moi complicado cuantificar o número de persoas, pero pódese dicir que foron miles e miles de persoas que pasaron por Padrón. Ninguna incidencia, que tamén facía moita mella o alcalde aquí, a seguridade que prime por riba de todo. Sí, foi que... unhas festas seguras. Pero sí que houve algunha incidencia. Sí, algunha pelexa, algunha agresión. Que, bueno, pues gracias ao sistema de cámaras pues tamén se pode ter un maior control desta cuestión e avanzar na resolución desas cuestións, ¿no? Bueno. Pero tivemos un reforzo importante tanto da Policía, da Garda Civil, como do GES e por tanto, nos temos sempre en conta que unha gran cantidade de persoas aumenta tamén en certa medida os riscos. Non se pode evitar, pero sí correxir e atallar un tempo. Tamén se falou dun atropelo, alcalde, que hubo, que non houbo moitas noticias un pouco ambiguas, nada certeras, nos días da Pascua de Padrón. Ten datos desa... Ata onde eu podo dicir, é certo que hai serias dificultades para determinar que fose un atropello. Non? De todas maneiras, a investigación continúa e, por tanto, eu tampouco vou a facer máis declaracións ao respecto, deixar que os profesionais poidan avanzar nas indagacións e se verá. Perfecto. Pois deixando xa a festa da Pascua, xa traballando na seguinte, entendo, porque isto é así, son unhas festas importantísimas no conxunto de Padrón e tamén na nosa contorna. E máis, acabamos de coñecer a programación das festas da Ascensión en Santiago de Compostela e moitos están a criticar a programación que temos en Santiago de Compostela e a alabar aquelas que temos en distintas zonas, como poden ser as de Padrón. Non vou deixar que opinedes sobre isto para que non nos metades pero bueno, sí que é certo que vemos que se poden facer as cousas pois de outro xeito. Orzamentos, alcalde. Outro día, unha forza política de Padrón, o Partido Popular, dicía que había moito escurentismo coas cifras, cos orzamentos, como está a tratar o grupo de goberno este asunto. Orzamentos 2025. Esa crítica a mí me sorprendeu, basicamente porque parteu xa do propio goberno e o fixemos aquí e temos conversado alrededor dos orzamentos porque é algo que está en riba da mesa dende novembro, non? E efectivamente nese mes de novembro se lle enviou o borrador de orzamentos ao BNG. Hasta en 3 ocasións se lle enviaron ao BNG eses borradores e non houbo absolutamente ningunha contraproposta por parte do BNG ata hoxe, non? Entón, eu o que vexo é que, bueno, pois hai unha pinza entre Partido Popular e BNG para que Padrón non poida contar cuns orzamentos, non?
E ademais o fan pois, facendo críticas utilizando palabras grosas, recorrindo a veces a exageración e incluso o insulto, que non é o estilo da oposición que Padrón merece, non? A realidade é que os orzamentos están redactados, non hai xeito de sacalos adiante nun proceso de negociación común e corrente, porque está visto que a oposición non está niso. Eu creo que realmente a súa postura é que intentar limitar o goberno, intentar estrangular orzamentariamente a Padrón para que non poidamos continuar facendo o que estamos facendo, que é traballar, poñendo a Padrón en marcha. Creo que todo o mundo pode ver que Padrón pasou hai 2 anos de estar nun punto morto, de estar absolutamente atrasado e parado, e que agora Padrón é un pobo dinámico e que está en marcha, non? Con cada vez máis visitantes, cun casco histórico que está absolutamente en obras onde se están rehabilitando cantidade de edificios, cunha serie de melloras en prazos, por exemplo, para acadar licencias, para construir ou para rehabilitar, etc. Creo que isto é unha evidencia. Entón, oscurantismo ningún. E o Partido Popular, que ademais facía esta crítica e lle sumaba pois, unha serie de propostas que les consideraban, como, por exemplo, aumentar pois, os mantenimentos dos parques infantís, etc. E eu lles digo, eses parques infantís, cando se deterioraron? O sea, canta falta de mantemento acumulan eses parques infantís? E quen gobernaba? Claro, que esta é a cuestión. Do Partido Popular non me espero nada, un Partido Popular que está en descomposición, está liderado polo último da lista e, polo tanto, pois, en fin, ten que aprender a facer oposición, supoño, non? Pero me parece bastante, en fin, nocivo para o Concello intentar facer que todo vaya mal para intentar ter unha oportunidade de gobernar. Se lle tiveran realmente aprecio Padrón, o que farían sería pois poñerse a traballar tamén de forma conxunta co goberno de Padrón para sacar adiante uns orzamentos. Así que se non hai outra opción, pois o faremos cunha moción de confianza. O entendemento co BNG neste senso está totalmente... Non hai outro capítulo de apertura a falar. Claro que, vamos a ver, desde novembro ata hoxe pasaron cantos meses? 4, 5 meses, cantos meses, non? E non houve ninguna contraproposta, quero decir, hasta en 3 ocasións se lle ten enviado o borrador dos orzamentos, toda a contabilidade. E non hai, decir, sempre nos critican porque dicen que non negociamos, tal. Bueno, pois o pleno, a realidade é que prácticamente o 100% das propostas que levou o BNG á consideración do pleno foron levadas por vía de urxencia e, por tanto, sin previa negociación, votándoas ali no momento. E saíron aprobadas con 6 votos a favor do Partido Socialista e 1 do BNG. Entonces, o BNG tampouco pode dar leccións de negociación. Penso que é esta posición que teñen as dúas forzas políticas da oposición de intentar limitar económicamente o goberno para que non sigamos poñendo a Padrón onde merece, que é un pobo dinámico e que é un pobo en marcha. Esta situación que nos deixa unha moción, como dicía, de confianza, que ferramentas ten o Concello para sacar adiante os orzamentos, aplazalos, aplazalos non, con seguridade e sin ninguna forza política os quere apoiar, pois iremos a unha moción de confianza. Se non prospera esa moción de confianza, se abrirá un prazo de 30 días para que a oposición presente unha moción de censura se o considera oportuno, e se non o fai, transcurrido ese período de 30 días, quedarán automáticamente aprobados en 30 días. Que teñen estes orzamentos? Son uns orzamentos expansivos porque aumentan considerablemente digamos, as partidas para inversión e outras cuestións que non se puideran incluir no anterior. Entón, estamos en torno aos 11 millóns de euros de orzamento, aumenta o capítulo de inversión, pero tamén aumenta o capítulo de ingreso. E, por tanto, para poder avanzar na mellora dos servicios, vamos ter que afrontar, por exemplo, o aumento da xestión do precio da recollida de lixo, que isto é algo que afecta a todos os municipios, e, por tanto, vai haber que licitar ese servicio, que no caso de Padrón é un contrato que vence este ano. Entón, vai haber que equilibralo así. Isto é algo normal. Hai que ter en conta que a maioría da inversión
en todos os concellos non provén por financiación propia, sino que hai que acudir a outras institucións para acadala. Por tanto, o orzamento é fundamental, primeiro, para que haxa un funcionamento ordinario do Concello e, segundo, para poder acceder a todas as subvencións, etc., que teñen como requisito ter un orzamento aprobado, non? Todo o mundo sabe que ter un orzamento é mellor que non telo, que funcionar con un orzamento prorrogado, que é o que estamos agora. Isto tamén o sabe a oposición, pero claro, como ve que en Padrón se están mellorando un montón de ámbitos, intentan limitar por esa parte, non? Esa perspectiva, non? Chus Campo tamén, como responsable de áreas que tamén lle afecta, non? Todas as áreas teñen o seu orzamento, teñen o seu propósito. Isto coarta ou intenta coartar toda a dimensión que se fai dende festexos, dende turismo, insisto, co resto de áreas, non? Efectivamente, como digo o alcalde, se non contamos cos presupuestos necesarios, non se poden facer as festas que se están facendo, non se pode traballar en turismo como se está traballando, nin en ninguna das outras áreas que son importantísimas, obras, deportes, entón é algo necesario. E falando de deportes, outra proba que non sei que en que día, Ruta Xacobeas, que é unha proba ciclista, outra proba de carácter nacional que quere pasar, atravesar Padrón. Pero Padrón é o berce do Xacobeo, pero tamén é o berce do ciclismo en Galicia, non? Entón, este 17 de maio, por eso decía, o día 17... O sábado xa. Exacto, temos varios eventos deportivos de primeira orde, aparte de outros de tipo cultural, evidentemente ligado ao Día das Letras Galegas, non? Entón, nesta ocasión, Padrón tamén se vai a encher de xente e de afeccionados ao ciclismo que van a poder ver unha proba de grande categoría onde, espero, que o Club Ciclista Padronés, o Cortizo, poida ter un papel moi destacado. Ben, tamén esta fin de semana na escravitude. Neste caso, o fútbol. A final da Copa do Sar, sí, no campo da escravitude. Pois todos os camiños conducen... Bueno, tamén despois temos o certamen de corais e outras cuestións, tamén en Carcacía, por exemplo, unha asociación de veciños tamén fai a súa festa de San Isidro, quer decir, en Padrón sempre hai algo que facer, eso está clarísimo, e por Padrón pasan moitas cousas, entre eles as mellores carreiras ciclistas que podemos ter aquí no país. Como van esas obras de acondicionamento do que será o novo mercado de abastos que, a súa vez, terá a premiada, ten todos os selos de distinción, o xeito de tratar o turismo en Padrón, agora cunha oficina que vai ser unha realidade. Sempre que ven algún do grupo, interésame porque a urxencia dun cambio de lavado a ese mercado de abastos é fundamental. Temos novidades, temos xa algún prazo, temos xa algún avance con respecto á última vez que vos fixen esta pregunta? Alcalde Edil? Pois nos temos reunido con representantes, bueno, neste caso co vicepresidente da Deputación e despois tamén co director xeral de Turismo de Galicia para avanzar en esta cuestión. É un proxecto que lle resulta ben interesante, non hai outro que se lle aproxime, ben que as dimensións e a factura, digamos, constructiva da Praza de Abastos de Padrón é de unha entidade que moi poucos concellos teñen, e, por tanto, eu creo que en breve poderemos ter a financiación necesaria para levála a cabo, non? Entón, en fin, contamos... Nesta legislatura, alcalde? Bueno, xa levo suficiente tempo de alcalde como para non aventurar demasiado os prazos, pero eu espero que poida ser unha realidade, si non que este completado a execución, senón polo menos que este iniciado, non? É algo moi significativo e algo que todas as padronesas e padroneses ven como unha necesidade imperiosa, non? Día das Letras Galegas, o mundo da cultura que tamén está moi vivo, xornadas gastronómicas de toda índole que vivimos. En que está a traballar a responsable de festexos e que a súa vez son reclamo tamén turístico máis alá do auxe desa ruta do Camiño de Santiago que pasa por Padrón e demais? En que está a traballar? Falando de turismo, como estábamos falando da oficina, tendo en conta que a nosa oficina agora mesmo está, digamos, un pouco apartada do que é o Camiño, non como a nova, que estará moi ben situada. Pasaron neste ano máis de 8.000 persoas pola oficina, foron atendidas polo persoal de turismo, salientar que o 29% son estranxeiros, é que o 29% estranxeiros, sí, e o 40% peregrinos, o sea que estamos conseguindo unha afluencia de turistas
que non só son peregrinos, de pasar un día polo pobo. Sí, ou de fin de semana, de achegarse o domingo a feira. Que é o que nos interesa, demais, que se manteñan máis tempo no pobo. E tamén un dato curioso, non? Que este ano levamos 100 personas de China, porque aí se está notando o aperturismo xa do país, cando o ano pasado non pasou nin unha sola persona de China. Entón tamén vemos ese cambio. A apertura, non? Tamén con ese irmamento cun pobo asiático que ten o Concello de Padrón, Sí, vamos, que son eses lazos que ao final acaban redundindo en visitas, non? Pois sí, neste caso o pobo co que estamos irmandados é xaponés, pero sí que nos interesa Asiático, moito sí. abrir, digamos, o noso pobo e o camiño portugués ao turismo asiático, non? Que realmente ten pois unha fixación ou, bueno, lle destaca Padrón precisamente por convivir sempre de cara aos ríos, que é algo que para eles ten un acervo cultural ben interesante, non? Entón, a concelleira dou os datos da oficina de turismo, non todos os visitantes pasan pola oficina de turismo, claro, non? pero por eso que a cifra é moi alta, claro, tendo en conta que... Claro, pero realmente o que nos dá cifras máis fiéis son os datos que toma a Igrexa de Santiago de Padrón, pero bueno, sabemos que son pois centos de miles de peregrinos, me refiro só, os que pasan por Padrón, aparte de outros visitantes que veñen pois que dende unha perspectiva máis familiar ou buscando un turismo máis ligado á praia, por exemplo, e se desplazan dende Padrón, etc. Non? E isto fai pois que proliferen en Padrón vivendas de uso turístico, pero tamén hotéis de diferentes dimensións, porque ven que é unha oportunidade, non? Eso lle iba a comentar, se temos estancia onde albergar a todos aqueles que desexan pasar uns días en Padrón. Un hotel que iba a construir no propio centro histórico, non sei se eso avanzou tamén. Sí, está en execución e, por tanto, é evidente que Padrón é un punto moi destacado no camiño portugués e onde a xente quere vir, onde quere pernoctar e onde quere estar, non? Isto ten as súas complicacións porque, como todos sabemos, a cuestión da vivenda é algo que preocupa a todos os municipios, non? Especialmente os que temos unha cantidad de turismo pois relevante. E a ese respecto pois tamén estamos desbloqueando algúns proxectos, como por exemplo a zona da Azucreira, esa unidade de actuación, onde eu espero tamén que antes de rematar o mandato se poidan estar construindo tamén edificios. Estamos traballando cos promotores. Vivenda pública ou promoción privada? Promoción privada. Promoción privada, sí. Hai tamén unha parte que son equipamentos do Concello, etc. Pero é unha zona fermosa para vivir, pensada para edificar tanto residencia en altura, tanto residencia en altura como residencia unifamiliar, non? Por tanto, ese é unha cuestión na que estamos traballando con intensidade para que se poida materializar canto antes, e tamén estamos en disposición de levar en pouco tempo a aprobación inicial o Plan Especial de Padrón, que lle dará pois tamén certa axilidade tamén as obras que se queiran realizar no casco histórico e aportarlle tamén pois un nivel de protección axeitado para que sexa flexible, ou sexa áxil. Que non teña tantas trabas, que facilite, pero que sexa exhaustivo, que conserve o noso casco histórico, que é algo fundamental para Padrón, non? Entón, quero dicir que hai veces que non todos son obras, non todos son eventos festivos, deportivos, etc., senón que hai un traballo de xestión detrás que se está a facer e que nestes 2 anos se avanzou un montón, non? E hai que ter en conta o que decía antes, que collemos este municipio nunha situación de parálise moi evidente e que agora pois levamos a Padrón a unha concepción totalmente distinta, non? Se pode ver nas rúas cando vemos o fermoso que está o pobo, os eventos que plantexamos, que todo o mundo quere realizar o seu evento en Padrón, pero detrás tamén hai un traballo para mellorar precisamente os trámites, etc., que hai que facer a través do municipio, non? Canto tempo leva de alcalde? Dixo, levo moito tempo, pero ben é certo que cada día, 24 horas, un alcalde 24/7, cando foron as eleccións? Fai 2 anos. En maio. Estamos xa na metade. Na metade. Sí, prácticamente non estamos xa na cuadra metade. Quere vostede repetir volver ser alcalde en 2027? A verdade é que non mo plantexara, porque como vivimos con intensidade o día a día, quero dicir... Pero agora, reflexione un pouco, pare un pouco, que igual non, igual as súas pretensións estar 4 anos na vida pública e demais, gustaríalle ter a confianza, traballa para volver a ter a confianza
de vostede como alcalde, gustaría serlle o candidato do PSOE? Mira, eu digoche, hai días que son difíciles, sendo alcalde e sendo concelleiro, pois tamén, o concelleiro do goberno. Hai días que son difíciles. Certo que a cidadanía, eu falo con moita xente e creo que percibe o cambio e que recoñece o traballo que estamos a facer. Eu, en tanto que siga sendo útil, eu de momento me sinto cómodo no cargo. Agora, bueno, estamos a mitade de mandato, hai que rematalo e despois, isto que supoño que é algo que me preguntarei e que lle propoñerei á agrupación socialista pois a finales de mandato. Eu creo que o estamos a facer ben e que podríamos optar a revalidar, non? Estou contento co equipo, todas as concelleiras e concelleiros teñen pleno dominio das súas áreas, así se ve que avanzamos en todos os eidos e veremos a ver. É certo que a nivel orgánico, que acaba de ser o noso quinto congreso provincial e acaban de elixirme como vicesecretario xeral de Memoria Democrática, isto, bueno, quere decir que o meu partido tamén ten pois unha confianza crecente en mí, non? E eu lle agradezo ao secretario provincial, a Bernardo Fernández Piñeiro, que depositar esa confianza en min tamén. Entón, eu penso que de momento imos ben e se a xente quere que continúe este goberno, todos estamos en disposición de dar ese paso. Mesma pregunta, Xus Campos. Gustaríalle, en 2027, formar parte dese hipotético, se tenga confianza dos veciños e veciñas, Grupo Socialista en Padrón, o seu paso pola vida pública ten maior durabilidade, por lo menos gustaríalle que fora así? Como di Anxo, hai días mellores, días peores, días que tes que renunciar, como no meu caso, pois a familia, a estar co fillo, non? Son horas que non vas a volver a recuperar, pero tamén é verdade que tes unha ilusión por acabar proxectos que tes empezados. Entonces, bueno, eso, faltan 2 anos, como di Anxo. Daqui a lá non se sabe, non? Pero, bueno, penso que sí. Pasaronlle rápido estes 2 anos? Pasaron rapidísimo. Por eso, porque outros 2 anos pasarán igual de rápido. Claro, pero está ao lombo, quero decir, que houve que superar dificultades, houve que pelexar. Cal foi a maior dificultade? Unha vez que collou o bastón de mando, o grupo de goberno a traballar, cal foi o primeiro eslabón que houve que saltar ou bordear ou derribar? Eu digamos que olvido pronto os traumas. Entonces, sí. Vistos desde agora, como xa están superados, como tal, xa non ao mellor tampouco me pareceron tan graves, pero, por exemplo, outro día, o día do apagón, por exemplo, eu pasei fatal, porque era unha sensación de frustración tremenda o saber que había necesidades que cubrir e non ter como comunicarte, como mobilizar, etc. Non? Foi unha proba realmente angustiosa, non? É certo que aprendemos moitísimo diso e que xa traballamos precisamente nun plan de actuación para cando todo falla, non? Pero, bueno, días así son os que te poñen, digamos, cos pés na terra e dicir, vulnerabilidade, non? Claro, aínda faltan cousas por aprender, aínda faltan cousas, porque que nós estamos aprendendo diariamente tamén, ninguén nace sabendo, non hai ningunha titulación que te ensine a gobernar unha institución, non? Bueno, e algúns profesionais da política que xa convalida, non? Pero non quere decir que sepan gobernar unha institución. Eso é verdade. Están en política moitos anos, pero non quere decir que sean bons xestores. Tens que ter en conta que o noso equipo non estuvo ningún no goberno nunca. Ningún viña de experiencia pública, non? De cargo... No, de cargo político non. Nos estiveramos na oposición... De goberno, vamos, de manexar os cartos dos veciños e veciñas. Nos somos veciños de Padrón que tiñamos unha inquedanza e que sabíamos que o pobo non ia ben e que creíamos que podíamos poñer en práctica un proxecto que era bo para Padrón e creo que se está demostrando que é así. Xa a derradeira, que se nos temos minuto e medio, teme esa, vostede falou de pinza, esa unión PP-BNG que traballen conxuntamente para debilitar o PSOE en Padrón, teme que pode ir a máis? Eu creo que van a intentar, quero decir, bueno, a oposición ten que facer o seu traballo, a mí me gustaría que o fixeran pois con outro estilo, se cada, non con un estilo tan bronco de enfangar o debate público, etc. Nós gobernamos con tranquilidade, deixamos a falar a todo o mundo, escoitamos as opinións. Que a veces se dixo todo o contrario. Sí. Que non deixa falar e que vostede ordena e manda. Sí, é curioso isto, tendo un goberno en minoría,
como se pode acusar de actitudes dictatoriais cando nos necesitamos precisamente o apoio no pleno de algunha outra formación para sacar adiante algunhas cuestións. E por contra, como decía, digamos que o 100% das propostas que levou o BNG ao pleno saíron aprobadas co apoio do Partido Socialista sen previa negociación. Sen previa negociación, debo aclarar. Por tanto, creo que é unha sobreactuación e é abusar precisamente do insulto ou da palabra grosa precisamente porque ven que hai un goberno que ten a Padrón na boa dirección, non? Entón, nós imos a seguir nese sentido e eles pois terán que explicarlle á cidadanía por que non queren poñerse a traballar por Padrón e únicamente traballan en contra dos intereses do municipio para derrotar a un goberno. Pois queda dito, mira, un minuto. Estamos xa prácticamente chegando á liña final do programa deste tempo de actualidade. Chega Álvaro Entrialgo con Cruzando al Norte. Anxo Arca, Chus Campos, graciñas por vir. Grazas por analizar un pouco o contexto que ten a vida no municipio de Padrón. Graciñas aos dous. Moitas gracias, é un placer estar aquí. Rematamos, chega Álvaro Entrialgo.